E derrota pola mínima en Manzanares, un a 0, do Noia Portus Apóstoli, un choque no que reinou a igualdade no marcador. E non se reflexou o visto nos 40 minutos de alternativas nos que Noia Portus Apóstoli Fútbol Sala quedou de valeiro. Lastrando nulo acerto cara ao gol, no Antonio Cava o Manzanares superou por un acero noi a Portus Apóstoli que por actuación sobre o parque merecía levarse algo de terras manzanareñas. Comezou o partido levando batuta ao cadro local animado pola súa xente e seducido por un plantexamento defensivo noies máis resgardado do habitual, conscientes das fortalezas dos de Juan Lu Alonso. Pouco a pouco a contenda foi se igualando e os noieses comezaron a subir máis e mellor o control do cuero, tirando de descaro por banda e un mellor xogo en profundidade. As ocasións de Jud, Jabaloi, Palmas ou Pirata ben puideron servir para adiantar os seus mediado o primeiro tempo. Nunha desas intentonas, os azulón recuperaron o esférico e nun contragolpe letal Antoñito superou a Álex Pérez. Con apenas un segundo no electrónico, Antonio dictivo unha definitiva estrelando o balón copau. No descanso, Manzanares se ia con ventaxa, 1 cero, con Noia Portos Apóstoli. Na segunda parte, os noieses lograron varias chegadas á portería rival. Pese aos intentos, non foi posible lograr a igualada co tempo correndo na súa contra e o marcador desfavorable, Velasco introduciu con Armando, porteiro xogador, o xogo de 5, pero o gol non quiso chegar. A próxima semana visitará Noia na xornada 3 do su grupo C, o Fútbol Club Barcelona B, nun partido de dinámicas contrariadas que a afición blanca de seguro se propondrá que cambie para os seus.